Imos co penúltimo tema do temario do curso. Están os dous relacionados, son sobre integrais, entonces vamos o primeiro deles é integral indefinida. Neste vídeo vou a dar as definicións básicas, que son dous nomes e, bueno, un par de propiedades, e despois xa pasamos a calcular integrais. A primeira definición é o de primitiva dunha función. Pois dice que f mayúscula de x, é a notación estándar, é unha primitiva doutra función f minúscula de x, se verifica o seguinte: se a derivada de f mayúscula de x é igual a f minúscula de x. Vale? Por exemplo, nós sabemos que a derivada do seno de x é igual, a derivada desta función é o coseno de x. Isto podémoslo reformular con esta nova nome, podemos dicilo de outra maneira. Podemos dicir que seno de x é unha primitiva de coseno de x. Vale? Hai unha cousa que é a seguinte. Hai que ter en conta unha cousa. Por exemplo, se en vez de seno de x consideramos seno de x máis 1, ou, por exemplo, seno de x máis 2, ou seno de x máis 3, ou menos 3, ou seno de x menos 5, por exemplo, todas estas funcións, se derivamos, cal é a derivada? Se calculamos a derivada destas funcións, o que temos é a derivada do seno e o coseno, a derivada da función constante 1, 2, menos 3, menos 5 e 0. En xeral, podemos considerar calquera constante, c calquera número real, pois a derivada é o coseno de x. Entón, o que temos é que tanto seno de x como seno de x máis 1, como seno de x máis 2, como seno de x menos 3, como seno de x menos 5, como, en xeral, seno de x máis c, todas estas funcións son todas elas primitivas da función coseno de x. De acordo? Isto non pasa só con isto, senón que pasa en xeral. É dicir, se f de x é unha primitiva de f minúscula de x, entón, calquera función desta forma, calquera función g de x que sexa f de x máis unha constante, tamén é unha primitiva de f minúscula de x. Vale? E isto, calquera que sexa, ou para todo número c real, ou sea, calquera que sexa a constante c. Vale? Vamos con outro nome, con outra definición. Este é a que dá nome ao título, é integral indefinida. Vale? Chámase integral indefinida dunha función, chámase integral indefinida dunha función f minúscula de x, e denótase desta forma, denótase por este símbolo. Este é o símbolo integral, unha especie de S alongada, integral de f de x diferencial de x, léese así, integral da función de f de x diferencial de x. A que se lle chama integral indefinida? Pois ao conxunto, vale? Non é a integral indefinida, non é unha función, senón que é un conxunto de funcións. Ao conxunto de todas as primitivas de f minúscula de x.
vale? Como é este conxunto? Bueno, pois se temos unha primitiva concreta, se coñecemos unha primitiva concreta, se f de x é unha primitiva de f minúscula de x, entón, quen é a integral indefinida? A integral indefinida sería todas as primitivas da función. Unha delas é esta. Como son as outras? Pois, máis unha constante c, donde c é un número real calquera. De acordo? Vamos a ver un par de propiedades que imos a utilizar amplamente da integral indefinida. Vale? Propiedades. Pódese resumir así, isto si xa o veredes para o ano, é lineal. A integral ten un comportamento, bueno, é unha función lineal. Pero non vou entrar niso, simplemente vou a enunciar as propiedades, que son dúas, e que podemos resumilas nunha soa equivalente. A primeira é, se temos a integral dunha función multiplicada por un número, pois ese número podémolo sacar fora do símbolo integral, vale? A un número real. E se temos a integral dunha suma ou dunha resta de dúas funcións, pois isto podémolo descompoñer como a integral, como a suma ou a resta da integral de dúas funcións. Vale? Estas propiedades podémolas resumir nunha sola, que é esta. Poñemos números nos dous sitios, a por f de x máis menos b por g de x, diferencial de x, o menos poderíamos omitilo porque ao ser b calquera número incluiría os positivos e negativos, podemos deixalo tamén, pois a por f de x de x máis menos b por a integral indefinida de g de x, diferencial de x. Vale? Vou a poñer un par de exemplos e deixamos o vídeo para pasar a calcular integrais, bueno, para aprender a calcular as integrais que imos a utilizar neste curso. Vou a calcular a integral dun polinomio. Por exemplo, a integral de 3 máis 5x máis 7x ao cadrado, vou non deixar aí. Vamos a calcular esta integral. Usando as propiedades que mencionaba xusto agora, anteriormente, xusto recén, pois isto podémolo descompoñer, como son sumas, podémolo descompoñer como unha suma de tres integrais. Isto non fai falta, isto fago agora para aprender isto, senón simplemente unha integral como esta podedela escribir directamente, de acordo? Isto podémolo escribir así, descompoñer como unha suma de tres integrais, debido a esas sumas. Podemos usar a outra propiedade, o 3, que é un número, podémolo sacar fora do símbolo integral, o 5 podémolo sacar fora, e o 7 podémolo sacar fora. Polo tanto, o problema que temos, o problema de calcular, o problema original de calcular esa integral, podémolo resumir, ou témolo resolto se somos capaces de calcular estas integrais. A integral de diferencial de x, vamos, que é a integral de 1, a integral de x por diferencial de x e a integral de x ao cadrado por diferencial de x. Vale? Bueno, para isto necesitamos saber as derivadas. A derivada de x canto vale? A derivada de x vale 1. Polo tanto, é outra forma de dicir que x é unha primitiva de 1. Vale? Entonces esta podémosla escribir así, como x, e podemos poñer unha constante, máis c1. Vale? A derivada respecto de x ao cadrado é 2x. Se dividimos dos dous lados por 2, quédanos
que x ao cadrado, bueno, un medio de x ao cadrado, isto é así, isto é o mesmo que a derivada respecto de x ao cadrado partido por 2, ou de un medio de x ao cadrado, como que irades, é unha primitiva de x. Entonces podemos poñer aquí x ao cadrado partido por 2 máis unha constante C2. Vou aproveitar esta esquina de aquí. A derivada respecto de x ao cubo é 3x ao cadrado. Podemos dividir por 3 dos dous lados. Un tercio da derivada respecto de x ao cubo é igual a x ao cadrado. A derivada dunha multiplicación, pois, cando é un número, podemoslo meter aí dentro. Entonces, como podemos dicir isto? Pois x ao cubo partido por 3 é unha primitiva de x ao cadrado. X ao cubo partido por 3 e aquí sería unha constante, unha terceira constante, vale? Entón isto escribímoslo así. 3x a este 3 aquí, 3 por x máis 3 por C1. Isto de C1, C2, C3 estou escribindo neste exemplo simplemente aquí. Despois na práctica non faría falta facelo. Vou a explicar agora o motivo. Mais, pois, habería que multiplicar 5 por todo isto, 5 por x ao cadrado partido por 2 máis 5C2, máis 7 partido por 3, 7x ao cubo partido por 3 máis 7C3. Agora, estas constantes que teño aquí, ou que temos aquí, 3C1, 5C2, 7C3, vale? Estas son unhas constantes arbitrarias. Se as sumamos, pois danos outra constante arbitraria. Non gañamos nada escribindo isto. Entón, a integral que temos, ou a integral que queremos calcular, como a escribimos? Pois así, 3x máis 5x ao cadrado partido por 2 máis 7x ao cubo partido por 3 máis unha constante calquera. De acordo?